Moi bo día a colectividade galega no mundo. Un ano máis volve o curso de galego na aula Galicia Aberta, para estar con todos aqueles que queremos coñecer un pouco máis da nosa cultura e da nosa lingua, aqueles que queremos saber, coñecer e, sobre todo, vivir en galego. Este ano temos moitas novidades. Primeira novedade, que vamos emitir, ademais de o directo de Facebook, tamén incorporamos un directo de Instagram. Sobre todo, para os máis novos, que sabemos que lle gusta máis esta rede social. Que outras novedades? Pois, imaginade empezar cada día coa viveza da nosa música. Si este ano se dedican as letras galegas, as cantareiras e a transmisión da poesía oral, nós tamén queremos facer honra. Cada curso, cada día, empezará coas nosas agrupacións culturais de todos os centros galegos do mundo. Por suposto, continuará a nosa profe que tanto vos ten gustado nestes anos. Pero tamén, para rematar, teremos novidades, porque vamos a coñecer esa realidade das cantareiras en Galicia. E non se acaba aí todo, porque, sorpresa, cada poucos días. Dende o primeiro día ao longo de todo o curso vamos a ter uns convidados moi especiales relacionados ca música galega, con esas cantareiras ás que dedicamos as letras galegas. Todos os martes, ás 8 da tarde, desde xa, o próximo martes, 18 de marzo, empezamos. Convidada de honra para o primeiro día, a nosa poeta máis internacional e máis premiada. Empezará Yolanda Castaño. Esperamos vos a todos para coñecer un pouco máis e, sobre todo, para vivir a nosa lingua galega.